Chegou o momento clave da tempada. Os nervios volven estar a flor de pel logo dunha recta final de moita nota e no día de hoxe o equipo recibe unha vez máis a un vello coñecido. O Arosa de Luisito, nunha rivalidade que vai camiño de ser clásica nos últimos anos, chega a este partido para enfrontar a ida da primeira rolda de playoff de ascenso á segunda ref. De local, como é lóxico, xogará o Ourense, que en plenas festas do Couto intentará facer do Couto unha festa, dando o primeiro paso de cara a un novo proxecto.